O que Tengo sea, unha o que Galiza independente. Bueno, é perfectamente posible, porque non? Igual que nos últimos 20 anos en Europa se crearon pois 15 novos estados, e igual que existen moitos estados hoxe en Europa e na Unión Europea que son pois moito máis pequenos que Galicia, non? Pois non habería ningún problema desde o meu punto de vista para selo, non? Porque temos todas as condicións e teríamos bastantes vantaxes de ter todo o poder para tomar decisións sobre os intereses de Galicia, para poder negociar pois, intereses pesqueiros, para poder negociar unha política agraria de acordo co que a Galicia lle interesa, para poder tomar decisións sobre os fluxos financieros, para poder evitar a fuga do aforro do país, para poder ter un sistema fiscal acorde coas nosas necesidades. Quero dicir que teríamos moitas vantaxes de ser iso, non? De todas formas, o que nós nos plantexamos neste momento é simplemente poñer eso a conquista de capacidade de decisión e ter dereito a decidir como un horizonte de traballo para que a ciudadanía poda valorar a oportunidade dese tipo de aposta, pero sobre todo o que queremos é que no corto plazo e no día a día Galicia teña competencias para decidir as cousas importantes, mesmo partindo das institucións de autogoberno que temos, non? E o que queremos é reforzar iso, porque, digamos, unha das razóns que nos levou a acentuar, por decirlo así, neste momento o discurso de defensa da soberanía é son dous. Un, que a crise económica deste modelo de globalización neoliberal donde a liberalización dos intercambios tan absoluto fai que os países perdamos capacidade de control sobre a nosa economía e isto fai que non deamos saído da crise. É dicir, é difícil sair da crise se os gobernos non teñen máis competencias, se a sociedade non ten máis capacidade de impoñerse aos mercados. E esa é unha das razóns polas cuales creemos que digamos, apostar por esta idea como unha medida de saída da crise. Pero, por outro lado, hai outra razón. E a razón é que nos últimos tempos, desde hai uns anos para cá, pero sobre todo no último ano e medio, co Partido Popular, hai todo un programa, toda unha batería de medidas de recentralización do poder económico e político en Madrid, que se plasma por no desmontaxe, no desmantelamento do noso sistema financiero, no control do orzamento da Xunta, o Goberno Central marca o nivel de déficit que é posible, unha lei de costas que nos vai decir si ENCE sale ou non sale de ría, vaise decidir non en Galicia, senón en Madrid, toda unha reforma local que nos vai a marcar un modelo de organización do territorio que é uniforme para todo o Estado e non se adapta ás características de Galicia, toda unha batería de cousas que implican unha recentralización absoluta do poder económico e o poder político en Madrid. Entón, frente a iso, temos que reaccionar. E a nosa forma de reaccionar é decir, aquí estamos, como nacionalistas, queremos que Galicia teña competencias, que teña as máximas posibles, aspiramos a iso, temos dereito a telas, temos capacidade para gobernarnos nós mesmos, porque temos capital humano, capacidade organizativa e de xestión suficiente, entón apostamos por iso. E entón queremos contrapoñer este noso programa ao programa desa deriva centralista, non? Que de algún xeito está levándose por diante as nosas institucións de autogoberno e Feijóo está demasiado calado niso, non? Entón, bueno, nós queremos levantar esa voz. No seu primeiro discurso tamén falou de un movimento multicolor. Nalgúns medios se interpretouse como que estaba facendo un chamamento a AGE e a Compromiso por Galicia. Non sei se era esa a idea. Efectivamente, nós que creemos que para isto, conseguir isto que estaba comentando, non? Para elevar pois, a conciencia nacional e a autoestima dos galegos para que defendamos o noso, para que nos atrevamos con valentía a defender o noso, temos que crear máis conciencia nacional no país, non? E para iso necesitamos todas as forzas, necesitamos que todos os grupos nacionalistas que existen participen en ese proceso e que todas as persoas, todos os individuos que comparten este plantexamento, que non teñen carné de ningún tipo de organización, pois queremos que se incorporen a ese debate e que todo tipo de persoas do ámbito da cultura, do deporte, da música, da economía, de todos os ámbitos que aporte a súa idea, a súa reflexión a un debate
que queremos extender a todo o país, que queremos que sea un debate moi capilar, que se dé de forma obviamente pacífica e democrática por abaixo, que a xente reflexione sobre se é mellor ter máis competencias ou ter menos competencias, que é o que nos ofrece neste momento o Goberno Central e o Partido Popular, non? Entón, que haxe ese debate, queremos que ese debate se alimente, en eso queremos que participe todo o mundo, a Nova, que participe Compromiso por Galicia, que participen calquer tipo de movimento independentista, que participe en organizacións de calquer tipo galeguista, todos aqueles que teñan algo que decir e aportar en ese debate, para nós serán compañeiros desa tarefa. ¿No? ¿Cree posible que Beiras volva ao BNG algún día? O porque a irrupción de AGE no Parlamento colleu por sorpresa ao BNG. Esa irrupción con tantos votos... Bueno, posiblemente colleu por sorpresa a todo mundo, incluído as propios componentes de AGE e o propio Beiras. Eu creo que realmente as expectativas que había na sociedade e nos partícipes dese proxecto, pois eu creo que non eran as que finalmente resultaron, non? Pois continuamos aquí en Televigo con Xavier Vence, portavoz nacional do BNG. Como economista, como ve a situación económica actual de Galicia? Estamos chegando ao fin da crise. Pois teño as miñas dúbidas porque deberíamos ter saído da crise xa hai bastante tempo, non? O que ocorre é que as políticas económicas que se veñen implementando tanto desde Europa como desde Madrid, como desde a Xunta de Galicia, obviamente non favorecieron iso, están prolongando en exceso esta situación de recesión, non? Entón, se non mudan estas políticas, se non muda a política monetaria e a política fiscal de gasto a nivel europea, é difícil remontar. Se a política a nivel central tamén é unha política de axustes, recortes, é difícil remontar. Se a Xunta de Galicia fai exactamente o mesmo, é moi probable que a nosa economía arrastre un longo período de depresión económica, e estamos vendo que a actividade económica vai caendo. Canto máis cae a actividade económica, se perden empregos, se perden salarios, se perde capacidade de compra, e é un círculo vicioso do cual non se sale se non hai, nalgún momento, unha estrategia diferente. E esa estrategia diferente ten que partir fundamentalmente do cambio de algunhas cuestións do marco económico xeral e dunha acción decidida do goberno de impulsar o crecimento económico. Entón, podemos sair da crise, eu creo que podíamos sair máis rápido do que parece, pero a condición para sair é un cambio das políticas, que visto require un cambio de goberno. Mas unha ocasión falou da necesidade da creación dunha banca pública galega. Pensa que é unha das solucións? Pois creo que diría casi unha das pedras angulares do desenvolvimento do país e da recuperación da crise, efectivamente recuperar un sistema financiero propio. Sin finanzas que podan acompañar o investimento e o crecimento das empresas para a creación de emprego, para a creación de novas actividades, é difícil sair da crise. Entón, como o sistema financiero privado, digamos, está na situación na que está e posiblemente o que fagan é acabar entregando o que queda de Nova Galicia Banco pois algunha entidade foránea en ese proceso que está máis ou menos deseñado de entrega á gran banca española ou a fondos internacionais, pois a única opción que nos queda para poder ter un instrumento financiero ao servicio da economía galega, ao servicio da economía productiva galega e ao servicio das institucións do país é crear unha banca pública galega. Nese sentido, eu creo que é unha precondición para sair, e canto máis tardemos en tomar decisións nesa dirección, pois máis o vai a sufrir a economía do país. O caso de Pescanova para min é un caso moi representativo do que significa carecer de pronto de sistema financiero propio. É certo que Pescanova ten un problema que non ven derivado solo da falta da crise do sistema financiero, ten un problema de mala xestión
empresarial, de quizá exceso aventureirismo e algunhas decisións irresponsables por parte do seu equipo directivo nos últimos anos, que levou a un endebedamento excesivo da empresa, pero que si é certo, máis alá desa cuestión, é que o problema que ten neste momento é a dificultade de refinanciamento da débeda que ten acumulada. E iso, claro, sen sistema financiero, sin un sistema financiero disposto a comprometerse estratégicamente con unha empresa da envergadura de Pescanova, pois é moi difícil, non? E iso pasalle a Pescanova, que é unha gran empresa, un emblema, non, da nosa industria, pero pasalle ás miles e miles de pequenas e medianas empresas que temos polo país adiante, non? Que pensa do teu proceso que levouse a cabo nas caixas de aforros? Todo o que está pasando coas preferentes? Bueno, eu creo que é un cúmulo de despropósitos, non? Eu teño escrito desde que empezou o proceso de reconversión das caixas de aforro e todo o proceso de fusións. Eu pronunciei-me públicamente en múltiples ocasións, hai moitos artículos de opinión e tamén de investigación sobre esa cuestión que publiquei ao longo destes anos. Eu fun absolutamente contrario ás fusións de caixas, creía que iso formaba parte da estrategia que finalmente se viu, que era unha estrategia de desmantelamento do sistema de caixas e de bancarización das mesmas para acabar entregando iso á gran banca. Que era o objetivo da gran banca desde o principio? É dicir, o plan de desmantelamento das caixas de aforros era algo que viña pedindo a banca, o Santander, o Banco de Bilbao Vizcaya, a gran banca, viña pedindo o desmantelamento do sistema de caixas. Nun determinado momento, o Banco de España e o Goberno aceptou entrar nese xogo e puxe en marcha ese proceso de reconversión das caixas en bancos con todo o desenlace final. Bueno, eu creo que foi un desastre. Eu creo que o país necesita institucións dese tipo, tipo caixa, mesmo, ademais de crear unha banca pública galega, eu creo que as institucións deberían estar pensando en recrear novas caixas de aforro. Polo tanto, creo que o que se fixo foi o peor que se podía facer, non? E logo, se ademais lle engadimos os problemas xa de desmadre na remuneración dos directivos e o feito de que se lles permitise ese tipo de política de remuneracións, pois revela, no fondo, unha connivencia reguladores e os supervisores do sistema con un funcionamento das entidades absolutamente impresentable, e o das preferentes pois é unha estafa na cual teñen responsabilidade non só as entidades financieras, sino tamén o Banco de España, que os permitiu, e o Goberno Central, que fixo a vista gorda, e a Xunta de Galicia, que tamén fixo a vista gorda, non? Entón, nese sentido, eu creo que todo o que está ocurrindo é un proceso de saneamento do sistema financiero a nivel xeneral en base aos aforradores, que van perder unha gran parte dos seus aforros nas quitas das preferentes e as subordinadas, e, por outro lado, o resto da economía, que perde pola vía de que non ten crédito. Entón, é un, digamos que, a estrategia de reforma do sistema financiero que se seguiu é dunha enorme irresponsabilidade. Imos deixar o marxe da economía. É a primeira vez que está en Televigo. Nos queríamos conocer un pouco mellor o personaxe de Xavier Vence. Naceu en Rodeiro en 1961, é catedrático e economista, e escribiu, antes o dixo, moitos artículos, libros, ensaios. Ten en mente algún proxecto neste ámbito? Bueno, o máis inminente, que está saindo, está a punto de chegar ás librerías, é un libro que é sobre a crise da Unión Europea, crise da Unión Europea neoliberal, unha alternativa soberanista e democrática. É un libriño que, bueno, dentro de poucos días seguro que está nas librerías, así que aproveito para facer publicidade. Espero que seña un elemento de reflexión para moita xente neste país sobre o que está pasando e sobre o que debemos facer no futuro. Vai seguir como escritor e tamén como profesor da universidade. A súa idea é compatibilizar ambos cargos.
Pois sí, esa foi efectivamente unha das, das condicións que eu lle puxen aos compañeiros do, do BNG para aceptar a portavocía nacional, que eu pudera seguir desempeñando a miña labor, o meu labor na, na universidade.